Isabel Martínez Laje naceu na Coruña en 1964, no seo dunha familia de clase media que lle transmitiu valores sólidos e o amor polo deportivo. Sendo a menor de 4 irmáns, sempre destacou a educación en igualdade e tolerancia que recibiu en casa, algo que era pouco común nos anos 60 e 70 e que a marcou para toda a vida. Elixiu a enxeñería de camiños porque sempre lle apaixonaron as matemáticas, as pontes, as grandes estruturas e, como boa coruñesa, o mundo portuario. Licenciouse na Universidade Politécnica de Madrid, na especialidade de cimentos e estruturas, e máis tarde doutorouse na Universidade da Coruña. Entre os momentos máis relevantes da súa carreira, destaca o lograr, durante o período no que exerceu a dirección da Escola de Enxeñería de Camiños da Coruña, que se aprobase o grao de Enxeñería Civil, superando dificultades que parecían insalvables. Para ela, a enxeñería non foi só unha profesión. Estruturoulle a mente, ensinoulle a resolver problemas e permitiulle medrar persoal e profesionalmente. Sempre se definiu como valente, íntegra, desinteresada e xusta, cualidades que aplica tanto na escola como en cada proxecto no que participa. Xenerosa, alegre e desinteresada, Isabel nunca deixou de ser fiel aos seus compromisos. As súas palabras favoritas sempre foron «quérote» e nunca aceptou a expresión «non podo». Aos novos enxeñeiros transmítelles unha mensaxe clara, que sexan enxeñeiros con corazón, que construan non só infraestruturas, senón tamén comunidades e relacións, e que nunca esquezan ser boas persoas. Para ela, esposa e nai de enxeñeiros de camiños, a súa familia, Jesús, Carlos, Jorge e máis tarde Miranda e Adrián, son o máis importante, o que a fixo mellor persoa e mellor profesional. Hoxe, recibe a Medalla ao Mérito Colexial de Galicia.